Entrando pola pedreira, cerca da casa das viñas, atopamos un carneiro, bailando con 3 galiñas. Mais abaixo estaba o cucho, a sopapos cun piollo, unha pulga e un carracho, deronlle cun pau nun ollo. Isto é vos tan certo é, que andamos cos ollos e vemos cos pés. E se non queredes creernos a nós, preguntarlle aos cegos se o viron mellor. Vimos un monte voar, unha casa andando a gatas, e no máis fondo do río, un burro asando patacas. E o río estaba ardendo, o cura andaba ca trisa, e os vivos do cementerio todos morrían coa risa. Isto é vos tan certo é, que andamos cos ollos e vemos cos pés. E se non queredes creernos a nós, preguntarlle aos cegos se o viron mellor.